alá por xuño do ano 80, e, polo tanto, xa son 43 anos de actuacións en múltiples lugares, en Extremadura, en Portugal, ao longo de toda a xeografía galega e en outros lugares. Xa ten o carácter internacional e, como non, ese esforzo, en estes momentos de 10 personas, ten variado súa composición, pero esforzo de 10 personas, para manter viva algo que Mosenas Nazario González Iglesias, nado en Sardomar no ano 34, pois xa dende moi pequeno o tivo claro. Xa Iso presenta un concerto que tiña que ser a medias coas pandereteiras da casa, que dixe Leni, pero por motivos de forza maior pasa a ser mañá ese concerto. Tocaremos nós e logo presentaremos os colegas que nos acompañan esta tarde, un trío de profesionais como a Copa do Pino. Nos empezamos o noso concerto e vamos mirar todo ele en torno á música desta comarca, non só o autor ao que dedicamos a edición, sino de músicos, de gaiteiros, como a primeira peza que tocamos, Aires Galegos dos Morenos de Lavadores. ensinanzas. Quería decir que agora este ano novo que entra, o 2024, vanse cumprir 30 desde que eu traballo nesta entidade, porque Mosenas nese ano enfermara, pedírame sustituílo, e no ano seguinte, no 95, pois faleceu. Entón, a min préstame moito decir, con orgullo, que levo traballando 29, 30 anos case xa nesta parroquia,
e ademais sustituindo a que sustituín, que era unha referencia para min e para moitos de todo o país. Por lo tanto, vayan estas dúas pezas coas que rematamos: o Pasobre das Carneiras, de outro grupo da zona dos Ceriños de Parque de Castrelos, e ao Pasar por Coruxo de Enrique Otero. Logo presentamos a quinta final, pero vayan estas dúas pois para todos vos que viñeses do concerto e para vos e o seu, non sei se o patrón, ou o segundo patrón, ou o terceiro, en fin, cousas da igrexa. O San Campio noso chamase o pasodobre que compuxo dedicado a esta casa e a estes alumnos, entre os que estaba daquela xa Albino, o veterano do grupo. Entre outras cousas, hoxe tamén é un día especial porque para min, para todos nós, vai ser un placer presentarvos o seguinte grupo. É un trío, gaita, guitarra e baixo. Gozamos de tan boa saúde na nosa música, temos máis boa saúde na música que os compradores de discos ou asistentes aos concertos, pero gozamos de moi boa saúde no mundo da música galega. Somos un país moi creativo, moi traballador e aí vese nos concertos.
Monte, hai que ter bastante constancia e dedicación para seguir celebrándoos, de verdad que vos felicito. Vale, imos alá, vou empezar pola miña esquerda, dende Ribeira. Ele é o baixista que pinta os baixos máis agudos con precisión e elegancia. Alberto Millán. A miña dereita, coa guitarra, aportando cor, textura, armonía e dando vida a este proxecto Boroa, Suso Bello. Finalmente, a última peza que conforma o universo Boroa é a gaita, esa que lle gustaba tanto a Moxenas. Instrumento ancestral de ricos e de pobres, de nostalxias e de alegrías, case unha metonimia de Galicia. E eu, Xabel Olivares, sempre ao servicio dela. Mariña.